Gustaríame facer unha pequena aclaración sobre unha cousa que dixen onte no meu primer vídeo unboxing, abrindo unha caixa, con referencia a unha postal escrita a man. No meu vídeo eu digo que me sinto unha persona halógena e moita xente me corrixeu nos comentarios dicindo non serás halógena, serás analógica. E quería vos explicar que existen as dúas palabras para referirse a unha persona e non son excluíntes, incluso se poden usar complementariamente, porque unha persona halógena é unha persona que se sinte como forasteira, como fora de lugar no sitio no que se desenvolve ou no que reside. É unha persona analógica, é unha persona que se desenvolve mellor con cousas analógicas non digitales, o sea, cousas que haga que ler, que nos transmitan información, que sean tangibles. Libros, revistas, periódicos, postales escritas á man. Eu o que quería dicir é que, por suposto, síntome unha persona analógica, porque me gustan as cousas escritas á man, pero tamén me sinto unha persona halógena, porque me sinto fora de lugar con referencia ao mundo digital. O sea, que sonche halógena, sonche analógica e tamén che son un toxiño.